Enviacua, o cuidado da auga. En Viacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos no faladoiro hoxe, acompáñannos María Méndez, Jesús Oveiga e Javier Carnota Quedámonos falando, eh, empezando a falar eh, do alcalde de Ferrol Hoxe tamén é eh, un dos protagonistas da xornada Despois de que a suiza Pilar de Lara levantará a imputación que pesaba sobre el por a operación Pokémon Cansouse el de dicir que non era el a persoa que fora gravada polos asentes de vigilancia aduaneira, pois, pues, eh, recibindo 3.000 euros do grupo Mendex, dixo por activo e por pasiva, finalmente as probas eh, de acústica forense demostraron que non era el Hosman, non o famoso Hosman, eh, senón eh, outra persoa. Bueno, nestes casos, supoño que o terá pasado mal en eh, nestes meses eh, José Manuel Rivarela, eh, bueno, un lembrase diso que se chama presunción de de inocencia porque efectivamente eh foron moitas as peticións de dimisión, non? eh que se formularon pois en Ferrol e, bueno, pois en outros puntos de de Galicia. Bueno, sobre esta cuestión vos unha reflexión breve, brevísima, sobre estas imputacións que se levantan e estas eh penas de telexornal que logo son pois difíciles de de compensar, claro, por non decir imposible. María, a ver. Eu, no caso do alcalde de Ferrol, como no propio Celso Currasco único que lle que... do... Ángel, Ángel Curras. Rás, perdón, estou muito... empeñada no irmán sempre. Sí, sí, sí. Eh, ben, pero o único que lle podería dar parte de razón é, digamos, o crítica tan exacerbada e tan cruel que tivo por parte da oposición con respecto ás súas imputacións, é verdade que aínda ten unha encima en Ribadel, pero hai outra que xa está diga, condonada. Por tanto, o alcalde Farrol pasa o mesmo. Volvemos outra vez a falar o feito de que si, eh, donde, donde, está a liña vermella para que un político realmente cando está ou non está imputado teña que deixar eh, as súas funcións. E sempre volvemos a repetir que a imputación non é outra cousa que o feito de que un suiz chama a declarar a unha persona para que teña capacidade de defensa. Por tanto, non debería ser nin siquera soispeitoso. Pero é, é de feito ou é de tal xeito que agora sí está a plantexar que o propio Partido Popular se anunciou que podería ser un criterio para excluir os próximos candidatos de, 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 das listas municipales. Porta, non sei realmente se si con eso se vai eh, a fazer unha tabla rasa sobre moitísima xente que realmente é inocente, como o caso de, do alcalde de Ferrol, e que, sin embargo, pois eh, un velo de sospeita eh, púsose en riba del eh, con toda injusticia do mundo. Mm, parece moi complicado e eh, hai que ter bastante rigor en este tema. Hein? A ver, Suso, Javier, rapidamente. No, eu, eu, de todas maneiras, creo que eu creo que estamos máis ante unha deficiencia na, na, digamos, na técnica de procesamento judicial ou da mm. actuación xudicial, unha deficiencia, porque, bueno, a, a instrucción pú, pudo, ter, facerse de tal xeito que esa aproba, eh, bueno, que, que, se, que se realizara anteriormente a solicitude de parte que que se que se fixera de oficio, decir que os propios eh membros do Servicio de vixiancia adueira pois pues, fixeran unha comprobación previa. Parece a... sensato, eh, non, eso sensato. que eso que apuntas. non se fai, é unha deficiencia. Eu digo isto porque eh, bueno, eh vale, el non era esa persoa, pero había alguén uh -huh. que co seu mesmo apodo eh fixo eh, participou nesa conversa, esa conversa existiu, uh -huh. o que pasa é es que non era el, o que estaba ao outro lado do fío telefónico. Uh -huh. Por lo tanto, hai alguén que está vinculado ao PP de Ferrol, uh -huh. eh non sei en que grado, pero que está vinculado que co nome e apelido de que recibiu diñeiro desta empresa. Uh -huh. Non era el, vale. Restaurada esa, digamos, esa imputación non procedente, pero tamén siga vendo un problema uh -huh. en relación a, bueno, a prácticas eh, non correctas ou, digamos, irregulares. E isto é o que eh, o caldo de cultivo no que nos estamos movendo agora. Claro, eu, nese sentido, é tan... E se temos outra operación, tan tamén grande, co, co parecida, tan un pouco parecida con claro, funcionarios, pero... Funcionarios, tal, é tan grande o, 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 o que está saindo que, bueno, tamén hai que comprender que pague algún xusto polos pecadores inmensos que están saíndo. No, Eu pero, nunca vou no, eh, bueno. hai que pensar que a maioría da xente imputada ao final eh, queda prácticamente exonerada de todo, bueno, entón, por tanto de... non hai que pensar que estamos vivindo aquí en un holgorio dónde, de imputados non no sei, sé, eh. Hombre, bueno, a min pareceme que a maioría dos casos, por caso Malaya, cento e pico imputados saíron oito acusados na máis. Por tanto, quero decir que neste país hai tamén sí. unha en estes momentos unha unha generalización na imputación sí, Que despois non está demostrada ese, ese convencemento e esa esperanza mm. eh, A A A ponde manifesto orozco Cada vez que fala mm. E sin embargo O personaxe a citar Cada vez que nos referimos tamén a unha imputación no, no, no perdona, Partido no, Popular se, No caso eh, do señor Orozco, claro, sí, como sí. antes dixo o Suso hai responsabilidades inevitables dun cargo que cando ti tes no teu equipo xente que falla ou que xa ten a súa mandereita que pasou pola cárce Pois, pues, home, xa hai demostración de que a persoa que teña responsabilidade máxima algún coñecemento tiña que ter da situación, digo perdamos, eu, non? Non, de vista, no, é unha cousa no, moi diferente. Non perdamos de vista unha cousa que non a digo eu, sino que dixo nada menos que o presidente do Tribunal Supremo, recentemente, que dixo que o sistema procesal español, e o dixo como recoñecendo autocríticamente un fallo grave, dixo que estaba pensado para o rouba galiñas sí. e non para o grande fraudador ah, ou para claro. os grandes delincuentes. Bueno, pois pues digo que pensa a xente na rúa vale, tamén, non? Vale, bueno, pero, intento... pero, entón, pero entón, claro, entón, que ocurre? Que eh, eu podo entender que no caso Malaya ou noutros, eh, excelentes abogados que, por certo, cobran mm, excelentes minutas e mm. non teñen problema de, de ser pagados por, por os acusados, porque a mellor o roubo a galiñas non pode pagar un gran abogado, sino que se ten que conformar cun oficio que eu hai moi vos abogados do bueno, oficio, eh... pero quero dicir que esa eh, esa esa forma de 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 estar contemplada a legislación tende a favorecer os, os delitos os digamos, de, de, bueno, de, de guante blanco ou vinculado, bueno, eh, porque digamos... Porque son delitos moitísimo máis complexos eh? Está claro, claro que, eh, que non experto, ten nada que ver unha cousa con outra, claro Hay que ter un experto en contabilidade ao lado de, exactamente, da exactamente, Suiz, suiza, porque non sabe de esa cuestión, hai que ter moitas cousas e isto non vai adiante, a veces A ver, Javier Pois pues eu, engadindo, coincidindo plenamente co, co, co que se está dicindo, pero engadindo a maiores eu creo que o tema dos imputados precisamente eh... Dolle validez ao feito de que a sociedade reclame que os partidos eh, opten por non levar imputados, porque o problema de todo isto é precisamente o cúmulo a cantidad de saturación que temos de eh, casos de eh, investigados, por corrupción, etc etcétera, etc. Etcétera, entonces o que provoca é unha indignación na sociedade. A reacción política as reacción nos partidos sempre se fan eh, directamente son directamente proporcionais non a repercusión social que lle estén porque se mide despois, se, se, se cuantifica en votos. E, polo tanto, a, a resposta normal, sexa ou non sexa, ou, por exemplo, o caso de, de Ferrol, se chegase máis tarde, tal en conta como vai o tema da justicia, podía estar ainda máis sí, persudicado, sí, sí. Nese sentido, pois eu creo que sería víctima precisamente de non terse tomado medidas moitísimo antes e polos propios partidos para ter impedido esa saturación de corrupción que agora estamos vivindo. Porque pensemos que Aquí hai un culpable inicial que son os propios partidos políticos de non ter visilado que xente metían dentro, sendo moi xenerosos xa en esta eh, non? esta percepción de que serían xente que se mete sin que ninguén a coñecera non? e de que todo robaran pa eles porque sigo dicindo que aquí tamén hai bueno, un déficit todos os sí, eh, eh, pero sigo de... dicindo que en España, si no en España hai un déficit, todos os partidos políticos teñen un déficit de financiamento que parece que non ah, queren recoñecer pois sí, sí, eh, pues aparece o oh, o campo sementado e regado e din, ah, pois euh, apareceu. apareceu, aquí, non? Apareceu o millo sementado, non? E eh, non só temos que recollelo. Bueno, é eh, un tema que, pendente. Claro, no, que é unha cosa que queda aí. Eh, eh, despois, eu creo que, tendo en conta tamén por parte do, do sistema judicial dos propios suíces, eh, creo que tamén habría que mirar, tendo en conta os mimbres cos que, cos que facemos o cesto, non? Como artella mellor, a mellor en vez de facer un gran cesto, facer tres ou catro cestos pequeniños, no? Sí, claro. Parece que hai unha certa tendencia a o macrosuizo do que despois salen condenas como as que estamos vendo, que dan moita notoriedade ao suizo e a quen en Suiza, no? E a quen, e a quen fai eh, pois eh, non todo o seguimento, todo. Claro, e eh, a mellor con microsuizos se iba máis rápido. Non? Seguramente, non iso seguro. Eh, facendo é facendo microcasos ben estudados, pois a mellor non había tanta notoriedade porque era unha alcaldiña que outra lío total, non sei que, pero atallábamos a corrupción máis antes. Bueno, sí. non está imputado, pero quero avanzar, ainda que temos que falar de Cataluña, farémolo ao final da tertulia, pero non está imputado, pero si sí cuestionado estes días o presidente de Extremadura, José Antonio Monago, por esa eh, morea de viaxes que fixo a Canarias, pois pues, na súa etapa de, de senador, e hai estes días debate tamén no, no, no Congreso e no Senado sobre se hai que regular mellor as viaxes dos deputados e dos, e dos senadores, dos nosos representantes. Non e hai quen cre que non, como presidente do Congreso, Jesús posada que cree que pues, non estamos nun colexo e que teñen que ter os deputados pois pues, total liberdade para moverse por todo o territorio, non, para desempeñar o o seu labor. Bueno, María Ri, e agora agora me me dirás por qué? Pois pues porque a min pareceme que o grave problema do dos políticos do noso país é a falta de autocontrol. O sea, cada vez que os políticos se lle pon algún tipo de medida de control, automáticamente hai unha oposición. Sí. Hai unha oposición total. No Parlamento Europeo tratouse de establecer un control sobre a utilización de teléfonos móviles, e, e tablets, en fin, de instrumentos de traballo, etc. por diputados. unha reducción de tal... Nada, absolutamente rexeitado. Aquí falase de que cando, cada vez que se fala de, un, de unha reducción de diputados, pois pues parece que, vamos, casi como que hai unha crisis financieira. O sea, todo o que, o que se faga relativo a actividade das da súas señorías, dos nosos representantes, eh, está sem, ten moi mal acollida, cando realmente o que deberían facer é unha laboura exemplarizante ao respecto. A, o, o, que non, o, sea, o que non ten baixo ningún sentido é que estes señores que viaxan, que oh, mi, supoño que é necesario que viaxen de vez en cando, pero como todos os ciudadanos deste país susectos a un control, e non pasa nada que demostren a donde foron, que fixeron, e non pasa absolutamente nada, Eso é o, o razonable que fai todo xente. E bueno, o que me parece xa, o que, en fin, que non ten nome, é que unha persoa diga, inicialmente, como Monago, que sí que viaxou, e que... E despois non é capaz de demostrar e esos viases para que foron exactamente se ¿no? si, si, realmente estás libre de culpa demostra para que serviron esos porque ao fin a cabo son cartos que utilizaches de todo o mundo e que tens que dar cumplida conta de, de donde lo levaches que nos digas uso que foi un deputado do Venegas se había control ou non na súa época na, súa época. na súa no. época era moitísimo <laughs> no, sabes que pasa que eu creo que aquí estamos en parte conectado co que debatíamos eh, ao principio que todo ten relación o clima efectivamente. clima social O nivel de exixencia E logo a exemplaridade ou non O bo uso ou non dos recursos públicos É o momento de crise tamén, claro, que vivimos O sistema que había, que hai ainda Dende o ano 77, dende que comezou o Congreso dos Diputados Eu non estive no Congreso Estive no Parlamento Galego, pero a escala era algo parecido O que pasa aquí no territorio galego pero no caso do Congreso e do Senado era que efectivamente eh, os diputados senadores tiñan eh, bueno, posibilidade de viaxe en tren, en avión no territorio penisúma no territorio estatal eh, supo, e había un implícito e era que ian facer eses, esas viaxes por eh, razón do cargo que tiñan do, do, do posto que tiñan de pues, desplazarse aos seus domicilios se non vivían en Madrid facer, eh, bueno, ir a, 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 a xestións que tiñan que ver co seu o que fora Ben, o mm, xa, fiábase en principio da eh, do bouso, da honorabilidade, da honorabilidade de, do dos consumidores. Entonces, que pasa? Ollo, eh os servicios do Parlamento teñen constancia en todo momento, porque iso obviamente esas viaxes son cargadas e chegan á contabilidade sí, sí, do Parlamento bien. aos servicios e á presidencia e á mesa do Parlamento sabe en todo momento. Canto viaxou e adonde cada unha das persoas a mí Pero que, non para que? A mí, que, bueno, pero pode pedilo Pode preguntar, e oiga, usted Que fixo todo, explíqueme adonde iba Iso Pois as auditorías pode, debían fallar tamén Non só eh? no, no, se solo se no se sector tratar. financiero no, As okay. auditorías aí debían Sabes fallar pasa? Porque cando detectan no, algún O que pasa é es que non se fixo E a mí <laughs> o que non me parece adecuado agora Ante o caso do, do, de, do presidente de Extremadura Donde hai unha sospeita de uso Abusivo, digamos, ah. desas de esa, de viaxes Deses recursos públicos é que a resposta do Congreso dos Diputados e do seu presidente se xa, non, cando se lle demanda información polos medios de comunicación, diga, non, non podemos dar, non podemos dar información de onde foron cada un dos diputados. Iso non pode ser. A transparencia tamén é para o Congreso dos Diputados. E se si iso, se, si, digamos, a Cámara de Representantes non está en condicións de asegurar a cidadanía un control sobre o uso que se fai dos recursos, bueno, recursos públicos de ese recursos públicos entón o que hai que facer é cambiar o sistema pero non está radicalmente pero non está establecido a mecánica mm -hmm. ata lo de agora non houve transparencia en, en, en por ningún digo, ámbito digo, digamos, que eso, de fiscalización pero da actividade económica ten que, que cambiar, para, ten que cambiar, ten, te, te que cambiar pero, pero, Entonces, pero, no o te, normal é que o presidente parlamentario ata agora mesmo diga non, non existe ese mecanismo polo que se poda dar esa información porque nunca se diu entón habrá que modificar o sistema pero e facelo máis transparente que pasa, tamén, tamén hai anos Eh, non se decía, e eu recordo perfectamente esa época, mm. onde facíamos declaracións dos bens que tiñamos ao chegar ao Parlamento mm. e ao sair mm. ou polo medio se adquirías bens pero eran declaracións que, que quedaban baixo segredo, mm. quedaban a disposición mm. dos órganos do Parlamento pero non trascendían agora sí, xa se fai sí, públicamente sí. pois pues tamén houve un momento no que houve que facer ese cambio bueno, ¿Por agora qué? farase, bueno, sin dúvida pues, agora pues, farase a tenor desto de se e claro, de no todas, todas formas, pode estar un poquinho máis rápido e eh, atendendo a esa defensa que fai da, da, da legislación vicente ah. e do, desde o cargo da defensa da de institución eh? e de que na representa estamos falando realmente da institución máis importante do país claro. non nos engañemos eh. Eh, podía estar un chisco máis rápido e ter dito e tan pronto como digo isto que hai que defender que agora mesmo non xa podo dar ah. antes de que remate o período de sesións, vamos a, facer... unha modificación do regulamento de carácter inmediato para que a podan ter non uh -huh. a ciudadanía teña esa tranquilidade sí, sí, e eso, claro, eso, eso, non o fixo non uh -huh. o fixo porque dá impresión e eu quero facer unha pequena reflexión sobre isto porque a mí isto doime moitísimo máis eh? Levame doendo moitísimo tempo e, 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 a mellor por o feito de, de ter traballado non na proximidade de, do Parlamento e eh, os parlamentarios en xeral neste país non están mal pagados eu creo que deberían estar mellor pagados ao pesar do que diga a maioría sei que isto eu creo que deberían estar ben pagados sempre non? canto cantos máis diputados e a representatividade se poda estender máis canto máis xente a ser boa xente dedicada á política creo que mellor pode ir o país A democracia a custa dinheiro, non? Eh? Pero a democracia custa dinheiro claro. e eu que sí creo que ten que estar ben controlados. Agora ben, non me parece digno de verdade de representarme ninguén que na situación actual, coa nómina que ten, teña que andar apurando para facer un viaxe a Canarias, tirando dunha tarxeta. Así de claro. Eu si son extremeño, bueno, pero só digo demais, se, se se eu me entero co presidente da Xunta. Sesa pertena unha moza, esa para o que sexa, eh, para unha viaxe privada, ten que empregar tirar de visa oficial, eh? No e non lle sala el xa de por si, sí, como persona, como individuo, ese feito, me parece moi mal. Porque calquera de nós que traballe por aí nunha empresa media donde algún día teña adquirido a capacidade de ter un coche de empresa ou de ter unha tarxeta de empresa, o día que seguramente teña pecado, que non digo que aquí Agora vamos a ser todos angelitos. Bueno, no, pero o día que teña pecado o, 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 ten remordimento. No, pero a gran diferencia de que unha empresa, eu unha empresa son recursos privados e eh, aquí que son esa, recursos que públicos. Ese, pero eu pero en calquera calquera que teña votado pero, algún día pero, pero, Javier, gasolina, sí, eh? E sí, ademais, se sí, si non nos enteramos, a típica conversación de taberna dis, "Oye, sabes que pillaron a fulanito votando gasolina." <laughs> Pero, Como queda moralmente dentro de grupo presu... social Esa persona? Pois <coughs> estamos... pues este señor sigue gobernando Extremadura. No, pero, no, Javier, pero estamos a presupoñer a tal lo talo de agora, estamos a presupoñer que esas viases poden ser privadas, pero non temos constatacións de que son privadas. No, no. No, solo no, temos unha foto bueno, de una persona. Bueno, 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 vale, temos unha foto, bien. pero non hai en estes momentos non está demostrado que realmente esas viases respondían no, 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 a no, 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 a, a unha cuestión privada. Un esforzo Monago, polo contrario, todo o contrario, si no viaxes pa que que as pago e calamo la boca. No, exactamente. O Son que o que, cousas... o que o que o que sería razoable que en esto, en este caso o señor Monago dira explicaciones Non, tiña que colle e facer falar Das okay. corporacións sí. estas de abogados mm. das que que ten posibilidades de pagar mm. e denunciar a todo aquel que puseren en en cuestión a súa palabra. Ah, Porque se a min me acusan diso mm. e eu estou firme en que non fixen iso, vamos. Donde primeiro me presentou no cuartel E do Guardia Civil, dali de, de Mérida no, Por eh? eso digo, que, no. que mentras me, non den unha explicación razoable Ahora, tampouco é lógico que xa Inmediatamente saia hay haya que vai hay a pagar el Esas... Que, esas que non se comportan esas os políticos como nos comportamos os cidadáns eh. Se a moralidade daqueles que nos representan Se a ética daqueles que nos representan É inferior a que nos exigimos A nosos cidadáns do común mal. Bueno, eso para empezar, eh despois e despois hai outra cuestión que ademais si vais si tive un charlatán a... por aí, claro. que vai dicindo bueno. que yo si, sí, yo sí, yo sí. a mí. No. No. Y a <laughs> foi como flautista da Melin que o No lo digo por ningun. <laughs> no, e no ademais en el caso de digo, Mago, no, de Monago que iba no lo digamos ningún, de de decía metafóricamente, facendo de de, de, unha metáfora de... co tema do, do flautista, en ningún momento quero porque ademais, oye, cada Aquí o problema precisamente, aquí o problema precisamente é a exemplaridade e o que decía antes o sistema ese de, de gasto de viaxes eh, que había no Congreso, o que hai no Congreso dos Diputados e no Senado, está establecido sobre un principio de confianza, a saber que diputados e senadores van usar adecuadamente, van usar claro. esas, eh, eses gastos, eh, esa posibilidad de viaxar con cargo ou recursos públicos para que que para o que está previsto, no. que é para facer eh, actividades vinculadas ao seu cargo. Bueno, si esa, máis. Si esa confianza, no, si esa confianza no se cumple, eh, aparte de que eso é es gravísimo, hai un problema engadido e es é que actualmente, chove sobre, chove sobre hai un nivel de desconfianza social moi amplio no, sobre representantes públicos, polo tanto, agora o, o dano é eh multiplicado por 10. Por rest. eso el instrumento ahora es fiscalizar, controlar sí. y controlar y fiscalizar. Sí. Hay, hay que cambiar eh, de sistema, un sistema ajuste. que cambie efectivamente. Ponte má en 20 Solo, segundos, en que atentamente de Cataluña, a ver. Deixo unha pregunta sobre a mesa. Sabedes que todas esas tarxetas eh xeneran puntos en Iberia Plus. Quen Por enriba, ¿no? Quién <laughs> é o beneficiario dos puntos de Iberia Plus que se xenera cunha tarxeta que bueno, supostamente si no do Parlamento. pero se non teñen unha perversión, non no, no pasa nada, no. estás utilizando, se si ti no teu traballo utilizas unha tarxeta que despois dache algunhas ventaxas a, a ti particularmente, non pasa particula... nada. Hombre, non, te, no, vamos non a ver, pas... No, no, pas... No, vamos no, a no, eu, no, eu... que non titular da tarxeta, María. Non, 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 porque se... Unha cousa que unha miña empresa lle no, no, diga no, a un empregado, eh, no, no me... Gutiérrez, non... <laughs> No me, Como que... tan, tal, no me parece que a para está vostede, ahí. No, para vostedes está... puntos Iberia Plus e no, oh, váyase con su súa bueno, señora onde quiera. Bueno, no que queda pero, así moi tal. Pero... pero eso vai a cargo pero... da empresa que te invita. O outro vai á caixa a, a cargo do teu bolsillo de meu. Exactamente. Entonces non son dos non son dos particulares. Hmm. E eh, sin embargo, anótanse a, a, a cada particular. Sí, sí. Bueno, pois pues veremos, veremos se tamén disto tomamos nota e se tamén cambian algunhas cousas que parece que sí que efectivamente teñen que cambiar. Bueno, Cataluña, temos pouquiño tempo, así que pida vos opinións eh, breves eh, bueno, pues pois sobre eh, o que foi o, o 9N, no éxito ou fracaso, según quen non lo conte, pois pues, un pouco das dúas impresións. Eh, bueno, e logo xa, so, pues, pois, como están as cousas, non? Artur más pedindo pues, pois, esa negociación con Rajoy eh, eh, para acordar a consulta legal e o goberno pues, pois, insistindo pues, pois, no mesmo de sempre. Non parece que eh, o diálogo... Eh, eu, Francamente, veo que... pareceme que vai ser casi imposible, non sei a vosa percepción. E logo sobre a cuestión xurídica, non? esa carreira tamén que se está eh, preparando, eh, e tamén as críticas que tamén de, de algúns sectores se eh, fan eh, contra o goberno, non? hai que acusa de, de pasividade, por exemplo, por non ter eh, actuado o domingo. Bueno, impresións moi breves para que podamos falar os tres de varias cousas uso, empezando por ti. Demasiadas cousas para tan pouco tempo, <laughs> que outro. Telegráficamente, a ver, demasiado, demasiado, que os profes diso custa, pues, pero sei demasiados que... Demasiados platos <laughs> encima pois pues vou ser telegráfico crífico. Eh, éxito ou fracaso? Eu en relación ás expectativas creadas, uh -huh. as dominantes, eu creo que foi máis éxito que fracaso o día 9 de novembro. En relación ás expectativas creadas, confírmase por quinta vez en 4 anos, desde o ano 2010 unha expresión, en este caso a través dun acto participativo con urnas eh, non legalizadas, uh -huh. dende logo, pero como antes foron manifestacións pola diada ou eh, a manifestación pola sentencia do Tribunal constitucional 5 cinco manifestacións sociais moi amplas dun estado de opinión nunha parte da sociedade catalana que revela unha insatisfacción eh, actual desa parte da sociedade co seu, digamos, co, co sistema, bueno, coa súa estancia tal como está no Estado español. Eh, bueno, eh, digamos, un millón oitocentas mil persoas, parece ser, explícitamente, están, estiveron a favor da independencia, uh -huh. explícitamente. Para que nos hagamos unha idea de como se si aquí aproximadamente medio millón de galegos e galegas, medio millón estiveran a favor da independencia. Supoño que estaríamos dicindo agora que aquí hai un problema. Eh, se si fora esa cifra, pero bueno, non ten nada que ver, claro, pero si si é eh, máis ou menos parecido se si medio millón de persoas aquí foran partidarias de que Galicia un estado independente. E sobre o futuro, eu son pesimista. Eu creo que o problema que hai en Cataluña é un problema complicado para resolver ese problema satisfactoriamente para todas as partes, habría que ir a un proceso de concesións mutuas, e eu non vexo en este momento, sobre todo pola parte do goberno do Estado, non o vexo en condicións de facer alguna concesión que poda eh, dar pé a chegar a un proceso de negociación con un final, vamos a decirlo así, non totalmente feliz, pero relativamente aceitável para todas as partes. Terá que cambiar eh, os interlocutores ou un dos interlocutores, non crees ti, polo menos, para que... No, o que, se... pase, no, o que ocurre é que eh, se si non se chega a un acordo, ollo, eu son dos que creo, e non só eu, non, son nada original en eso, eu creo que o medre que ven experimentando eh, o volumen de xente en Cataluña que é partidaria de independencia, eh, garda moita relación co trato coa co atitude que se ven mantendo desde o goberno de Madrid. Eh, dito con outras palabras, o principal eh, creador de independentistas en Cataluña ven sendo o Partido Popular de endeai varios anos. Eh? E este asunto, se si seguimos así, medrará o número de personas partidarias de independencia en Cataluña e o que hoxe xa é un problema gordo será cada vez máis gordo, cada vez máis difícil de resolver. A ver, Javier son que... moitas cuestións. <coughs> no, yo... no. Porque como vamos tele... telegráficos, suscribo todo que... o que se dixo, é engado a incapacidade de... do Partido Popular, do mesmo xeito que o PSOE cando goberna, pero no Partido Popular quizá máis acentuado, de xestionar os seus extremos. É dicir, aquí hai un problema de... Eh perda, neste caso, daqueles sectores eh, eh conservadores eh, que eh, dalgún xeito se sinten feridos pola pola reclamación de da nacionalidade catalana e esa incapacidade de gestionar, ademais da aproveitar no seu debido momento, non hai que esquecelo, no momento máis fondo da crise da da cortina de fumo que poderia supoñer esta esta historia con Cataluña, que no momento foi da igual que no seu momento a cuestión de, da reforma do estatuto, pois daqueles polvos estes lodos. E coincido claramente, é dicir, en este caso hai un éxito da cidadanía catalana que é capaz de reiteradamente ao longo de, moitas, de moitos anos explicarlle ao resto do, do Estado que quere outra, outra, outro contrato de vinculación, non? de explicarlle pacíficamente, de explicarlle, pois, mira, un millón de mil personas na calle votando, eso representa moito, e, por outro lado, unha resposta que realmente parece doutro do tempo, incluso hasta parece que non é, que está, que está fora do, do lugar e do momento no que se tiña que, que facer Así que eu, de todas formas, se me dix que se había que cambiar prefiro que cambien os dous interlocutores uh -huh. A ver, María, que farás unha valoración distinta, seguro, non? Para seguro... ti éxito non, imagino, non? O non ve mm, Imos ver. É eh, que os contortulios danlle absolutamente carta de naturaleza as aun, cifras, a, ¿no? as cifras <laughs> cando realmente foi unha xornada que non tuvo ningunha garantía democrática. En todo o proceso non hubo garantía democrática. Non vamos a entrar aquí, que puxo as urnas, cantas veces repetiron os votos, o presidente de Esquerra Republicana presidindo unha mesa, bueno, ser, un auténtico tingladete. Por tanto, está desdándolle virisimilitud a unhas cifras que eu poño moito en entredito. Pero aínda así, vou, má, se, vou, a ser boa e vou a poñer como vos, dándolle certa credibilidade. A mí non me parece realmente cun 30% se si, si for así as cifras que un 30% porque supoño que tamén habrá un error a, o alza que se chama non pero eh, se si fóra un 30% realmente constatable que en, que eh, o día o 9N houbera saído para decir si a independencia pareceme que o 30% é unha masa social crítica moi pequena para decidir por o resto do 70% do, dos cidadanes do, de Cataluña. Unha masa crítica moi pequena, un tema tan serio como é a, digamos, o cambio de modelo territorial da, da, do seu ámbito. Eso para empezar. E despois, Outra cousa que decía Suso con respecto ao tema de que o PP eh, incentivou esa vena nacionalista. A vena nacionalista, Suso, a incentivou a malísima situación económica que está no punto do default, ou seja, da quiebra economía catalana. Eso o que ven a xenerar ese sentimento larvado nacionalista Por o feito de que como o estado español nos maltrata, pois evidentemente nós temos que buscar unha mellor situación económica con os nos propios recursos, ou sea, un, digamos unha manipulación absoluta da situación que realmente é bastante grave e que nos olvidamos eh todos deste de asunto. Conclusión final, Breve. Par, eh, pareceme eh que dende o punto de vista da imaxen do país eh é terrible o que está pasando en Cataluña. De feito, eh a min pareceme que xa hai bastantes institucións que falaron de que eh pode estar ocurrindo con todo este eh desaguisado territorial e despois outra cousa, cal vai a ser o futuro, pois mire, a mí pareceme que un presidente dunha comunidade autónoma, por moi presidente dunha comunidade autónoma, con un 30%, na, na, mayoría, na no mellor dos casos, digamos, de aval social, non me parece que este a altura de poñerse nun presidente dun goberno que votaron, ao fin e a cabo, 10 millóns de habitantes para falar de ti a ti. Pareceme, pareceme... Se vamos, si vamos -me, con avales e se comportentases, remítome -me, o que pensa de Mariano Rajoy o último cinturón. Pareceme que non modelo eh? E entonces, tan... a sí, estamos bueno, dos así. Bueno, pero Por igual hay que cambiar os falando... dos bueno, interlocutores. Pero fala, falamos, falamos do CIS, claro. non falamos dunhas eleccións. Polo no, no, de agora... do, do CIS. Eu... no, mira, perdona, eu doulle lexitimidade <laughs> claro. as últimas eleccións. E despois pues a, todas, a, a, todas as encuixas... Pero no, te te no, no me, a mí no no? no, no, Pero eh, no, no. non te parecen lexitimas as eleccións Por suposto, por suposto. No, por suposto. Pero o que non... Pero nas eleccións... Pero perdona, eleccións cataláns que eu onde eu saiba non hai unha prerrogativa para que o día seguinte o presidente da comunidade autónoma exixa a soberanía de, de Cataluña. Non hai, por Pero tanto, si, si se si a que, si a queren, hai que buscar os canais, presentarla no Parlamento e o resto dos cidadáns entre o topa falar se si estou non de acordo con cambiar o modelo territorial do país. Mira, Porque a ver fórmulas, a ver... fórmulas posibles para chegar a un acordo, hai varias. Sí. hai Darlle máis cartos, non te esquezas. Por exemplo, unha, por exemplo. Non, no, por exemplo, unha esa. No, por exemplo, unha, vale. E entón, pues mira, sabes o que te digo? Que hai que plantexarse eh, evidentemente no, se si no. Cataluña, perdona, se si Cataluña mediante un cambio no sistema de financiamento con un modelo parecido que teñen no País Vasco e Navarra. Ao final, eh, eso eh, dera lugar a que en Cataluña se, a, en, en Cataluña, sí, eh, sí, se quedaran sí. Por menos durante claro. un tempo Tranquilamente no, Pero é que eu quero ese mismo sistema para Galicia Pois pues perdona E eh, a pues mellor Andalucía tamén quera. Pues, pois pues pide oh, Pois pues cando no, no, pida no, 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 quiere, si a maioría da poboación galega Non, non, non Non, perdona, perdona O que algo quere Aqui si vamos a abrir O modelo Non, non Deixame falar Aqui somos todos respetuosos O modelo territorial Que todos, vale. que todos, Muy por certo Aprobamos na Constitución É que tú, é que tú Razonando así non fare de saber Que estás fechando, fechando eu podo entender eso Eu podo entender eso A, eh, en relación á sociedade galega e outras sociedades, pero entón hai un problema. Ou chegamos a un acordo, se si é que queremos seguir xuntos, ou si non, en este caso, a sociedade catalana podía ser a galega, pero non non é. A sociedade catalana... Podría ser a e eh, no, non é. Eh. Non, non é. A sociedade catalana, mayoritariamente, igual, dice un día, miren vostedes, nos preferimos seguir sós. Nos queremos o divorcio. E entón o problema é, se si somos civilizados e demócratas, tenemos que pactar o divorcio, o que claro, no pode, o que vamos claro. a mandar, bueno, sí, según algunos que mandar... Entón, que ciu ou que, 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 que ciu republicana presente no Parlamento ah, Nacional, que, nacional que, a súa proposta. Sí, vale. sí. civilizadamente temos que pactar a fin do programa porque estamos xa sí. fora de tempo, así y que no, deixámolo. No, no, non compensa. A ver, grazas, <laughs> grazas Javier, María e eh, Suso, como é sempre un placer. Grazas a todos por seguirnos. Mañá retomamos a cuestión eh, catalá e tamén pois pues, algun dos temas dos que falamos hoxe xa será a partir eh, das nove da noite, coma sempre ata entón, grazas pola súa compañía. Viacua, o cuidado da auga. En Viacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fiéis a nosa responsabilidade e cuidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.